todos, imos presentarvos este robot chamado VinciBot. Este kit trae incluído unha plantilla para identificar cores e seguir liñas, un libro de retos, un libro de instruccións, un mando a distancia, o robot, un rotulador e o cargador. Este é o botón de encendido, este é o porto de carga. Esta é a cara para dibujar. Aquí témoslle que poñer un rotulador e un sirve para facer un cuadrado. O 2 sirve para facer unha estrela. E no 3 un avión. Ao poñer esta cara poderá bailar, cantar, e poñer luces de distintas cores. Este botón serve para que vaia hacia adiante e atrás. Tamén serve para que xire hacia a dereita e á esquerda. Por último, esta cara serve para seguir liñas. E este botón para que vaia máis rápido. Este é o libro de retos e dentro dele tráenos algún reto que pode dormir e pode cantar e bailar. A súa aplicación chámase Matatacod. Despois, para darlle, damos a este botón e xa nos aparecería o robot para conectar. E xa estaría conectado.